e ademais de por arriba, pues, prácticamente no mellor momento non só da súa vida. Boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, disculpar a presenza de Vieito Ledo, que se sentiu, iba a ir comigo, sentiu-se indisposto, seguramente bastante mal, entonces me dixo que estaba na cama recuperándose, que, bueno, que disculpar a parte de vos, e o diante de Anxo. Os primeiros volumes eran de 64 páxinas, de tapadura, creo que tedes visto por aí, nas bibliotecas e nas librerías. Fai uns anos decidimos facer en tapa branda, en cartoné, porque nos decían os profesores que era máis manexable para os alumnos. Bueno, este libro, estas bibliografías van dirixidas a todo o público, xeralmente van para eso, bacharelato e para xente xa máis maior. Pero tamén ten un bagaxe enorme de investigador e ademais tamén de redactor, porque ele era redactor, pero ao mesmo tempo tamén era investigador, porque dependía de colaboradores externos. Despois, os redactores éramos que, digamos, facían o corpo de todo o que importábamos os redactores exteriores, os colaboradores neste caso. Por eso, dentro do mundo da investigación, que é poder posible facer un mapa deste tipo, o sea, facer unha biografía non é só poñer, digamos, datas, efeitos históricos da universidade, do personaxe que se escribe, senón que hai que facer isto, por suposto, pero despois redactado de forma que non é un relatorio de datos. No caso de Elisa Villalta, que é unha desas grandes creadoras, hoxe estaríamos falando probablemente dun premio nacional, no caso de Yolanda Castaño, que compartiu os seus primeiros momentos poéticos con a nosa autora. Entón, bueno, a través duns trazos que vos vou narrar agora e que aparece xa un poquinho mellor desglosados no libro, vou vos intentar amosar quen era esta muller, que perdimos lamentablemente con pouca idea. Ben, unha das referencias que fago ao longo do libro é a referencia a Cidade Alta, como vedes aquí nesta proxección, que además aparece en mayúsculas, Cidade Alta referida á cidade da Coruña. Este vai ser o seu berce natal, onde morrerá tamén, e vai ser o lugar ao que fai referencia en moitas das súas composicións poéticas. Pero non fala da Coruña como unha cidade como é, unha cidade burguesa, unha cidade, digamos, moderna, preciosa, maravillosa por seu paseo marítimo, sino que vai ser, digamos, as referencias que faga ao longo da súa obra, pois, unhas referencias centradas sobre todo no mundo da xente, as persoas, o sufrimento de moitas destas persoas. Isto, bueno, pois, a súa importante formación musical viña da súa familia. O seu pai era un melómano, amante da ópera, amante de todo tipo de música, pero nomeadamente da ópera. Ele acudía a moitos castings destes escollas que se facían para figurantes, cando viña unha ópera a Cidade da Coruña, e o seu pai acudía moitas veces ali a calquera evento musical, normalmente de música clásica. De aí vai comezar a estudar no Conservatorio Superior, vai comezar a estudar guitarra. Pero, bueno, ainda que se diga por aí que estivemos anos tocando a guitarra e todo iso, non, realmente era estivo probando con este instrumento un ano e, pasado ese ano, xa se dedicou plenamente ao violín. Bueno, como... E un deses, digamos, unha desas primeiras amizades vai ser a amizade que establece con o dramaturgo Francisco Pancho Villano, con quen, por razóns obvias, para decir varios anos, non tive a oportunidade de unha mágoa porque foi, digamos, a primeira persoa que contactou, digamos, o que lle abriu un pouco as portas da súa casa de Tamar Dito, a Elisa Villalta. Aquí, na casa de Pancho Villado, na casa de Pancho de Moleiros, el celebra moitos encontros poéticos, con músicos, con poetas, con escritores, etc. E aquí será onde Pepe Cácamo, que sí tivo a oportunidade de falar, aquí sí que vai a quedar absolutamente enamorada de esa outra figura moi importante
que é Pepe Cácara, tamén vigués, afincado en Vigo, que sería unha das persoas que tamén coas que contactou a Asociación de Escritores en Lingua Galega e que tamén te vai abrir moitas, digamos, as posibilidades a establecer moitos contactos no ámbito cultural galego e con que vai ter tamén unha fonda amizade. A curiosidade de Pepe Cácamo, non sei se é o que vos contei un pouco antes, non? Pepe Cácamo descubriu, namorouse, non me entendades, non físicamente, tamén, que era unha muller extraordinariamente guapa, pero namorouse dela intelectualmente no momento en que viu a Luisa Villalta en Oleiros, unha rapaza moi nova, unha rapaza que destacaba moitísimo e unha gran escritora, unha gran autora. E tres grandes promotoras desta homenaxe que lle facemos este 17 de maio a nosa autora, Luisa Villalta. Non só pola súa amizade, que tamén a delle, sino porque tamén en nela, Luisa Villalta, recoñecemos esas voces poéticas novas de muller tan necesarias na nosa literatura e tan relevantes hoxe en día. Este poemario vai gañar o 12 Premios Pilar Mayor de Poesía, do 10º. Comentaba de Miguel Anxo a respecto deste poemario, que cando se publicou, dicíame, claro, todo o mundo sabía que teníamos amizade con Luisa Villalta, non só eu, sino que outros membros do xurado. Entón houve sospeita de que realmente houbera algún tipo de amor. E nada máis longe da realidade, créeme que nunca houve, nunca soubemos. Por qué? Porque en concreto vamos a encontrar unha poesía moi distinta ao que viña creando Luisa Villalta. Unha poesía xa moi formada, diríamos, unha poesía dunha madurez extraordinaria. Non foron finalizando xa xa cumprimos máis ou menos o tempo que quería establecer con vos a conversa, que esta homenaxe que quixen facer as dúas autoras, converxendo aquí nesta imaxe a Xela, a compañera Xela Arias e máis a Luisa Villalta, dúas creadoras, como vos digo, que faleceron, pois, no caso de Luisa Villalta por unha meningite con 46 anos, cando estaba, polo que todos me indican, no seu mellor momento creativo, e Xela Arias que tamén faleceu, se non estou trabajando no ano 2003, un ano antes, e tamén foi unha conmoción. Me vas lendo de ela, de Xela, de calquera persona homenaxeada, ves a enorme produción non só literaria, sino tamén de emisión de pensamento, de reivindicación de identidade propia, que como povo nos estamos perdiendo. En vez de ser unha iniciativa de intento das institucións, dá a impresión que é unha data forzada para as institucións. Es un lince, efectivamente, hubo unhas dificultades, e hai unhas dificultades enormes co tema da obra de Luisa Villalta, e comento por qué. Bueno, unha dificultade que eu compartilhei con Xelaxe, que comentei no seu momento, porque quería que tamén a editorial fora consciente da situación que se vivía. Como vos dixen, ela pertencea a unha familia, bueno, burguesa, ou de burguesa, coruñesa, entón, nos seus pais, digamos, como que non valoraba, ou realmente infravaloraba, a literatura da súa filla, o pensamento da súa filla, e non lles interesaba para nada. Ni na lingua galega, ni nos movimentos sociais en que ela se manifestaba, ni no feminismo, ni nada por estilo. Entón, para empezar, o tema das letras galegas, a familia, en principio, non lle interesaba. En segundo lugar, nos encontramos con que a súa filla contratou un bufete, a súa irmá, perdón, Susana, contratou un bufete de abogados. Contratou un bufete de abogados porque, bueno, esperaba obter uns beneficios millonarios, multimillonarios, coa obra da súa irmá. Era hacer unha reserva, la lingua coñecida e tal, e, bueno, a ver se nos toca de preto a Begoña Camaño, tamén que é unha referente escritora de Vigo, que morreu nova, e a ver se nos toca. E, claro, a ver se se acordan das mulleres, porque realmente son moi poquiñas as mulleres que temos os premios das letras galegas.
ni nada. Evidentemente xa hai a partir dos anos 80 e 90 unha xeración de mulleres de literatura en feminino, podemos chamar de outra maneira, realmente que destacan, algunhas falecidas, outras vivas, que antes non tiñamos, que era un mundo da literatura, a cultura moi masculinizado, onde ademais as mulleres ainda seguen ocultas, porque a nosotros, os docentes de morales, están a buscar información sobre mulleres ligadas a semantales da fala, mulleres de finais do século XIX que escribiron en galego tamén, están aí como moi ocultas. Bueno, outro día incluso buscando información sobre María Valteira, resulta que María Valteira é unha muller moi interesante, pero claro, aparece nas cantigas denostada, perseguida, humillada, etc. Que é o que fan destacar delas. Efectivamente, non caso nos